Estamos no Museo de Lápidas Gremiais de Noia, Santa María Nova. Somos o Grupo Atlántico e estamos aquí para darlle azos a nosa amiga Elma. Non lle vamos desexar sorte porque non lle fai falta. É a mellor voz do Barbanza e seguramente unha das mellores de Galicia. Vente que che vou enseñar como se moe o millo. Claro que sí, vamos. Francisco, teño entendido que este xa é o último muiño que moe aquí nesta zona. Que eu sepa, si diste que aba desde a ponte arriba a Sieira, que hai villa tanto de muiños, que me parece que é o único que está moendo. E logo, se non me sale ben o cante, aprendo a moer. Ai, hola, bos días. Hola, mirar, si está aí Elma. Queremos que leves un recordo noso para te desexarte sorte. Non me digas. Sí, porque para nós un orgullo que nos representes. Entonces, se che coloco aquí. Colócame aí logo. Ese día, lévalo contigo. Hombre, dende logo que sí. Pois aquí estamos os resolveiros na Ponte Romana de Xuño apoiando a Elma como recanteira na súa traxectoria no lugar.